Eu creo que Sillobre se quedou anclado no pasado, que non permiteu, ou a xente non veu tanto para Sillobre como foi para outros puntos, porque era moito máis cercano aquilo, estaría abaixo que vir para aquí, porque se ve, ti ves unha foto de fai 50, 60 anos, e por aquí, pois, máis ou menos está todo igual. E tanto o edificio este, poucos variacións houve, que Perliu estaba desdicindo. Eu me acordo, por Perliu abaixo e Bellos Aros, eu, a casa de Santiago aquel, e pouco máis había, en fin, había 4 casas, eso recordo eu. Non só as casas, que era Pero que había. Pero de repente se empezaron a construir casas, non en calquer sitio, se facían casas, e Valladolid pasou igual. Según montaron el círculo allí foi cando empezou a abrirse. Medrou todo aquello. Pero Sillobre era un cativo, viña por aquí, e digo, o Revolto, toda esta zona sempre o vin igual. Non sei se era porque os que tiñan as terras non as vendían ou porque a xente non se acercaba a mercar esta zona, non o sei. Eu creo que esta xente era máis solidaria que hoxe. Porque vou contar un detalle que me contar meu pai. Vivía na casilla nas Neves e viña, subía e baixaba. Entón, aí é cando decide, e a miña mãe que teñen que comprar unha casa en Fene porque que morría, porque o tío estaba a 12 horas e depois á noite tira para arriba. É un día pincha. Entón, pincha, jode, está tirado ali na beira da carretera, ven outro e lle di mete a bicicleta no medio dos toxos e vámonos, o montou unha barra e tira para baixo, depois para ir para arriba, volveron a ir xuntos, e joder, eso se pasou hoxe, non sei, se faría, é verdade. Os camións estaban sin alumbrar, entonces, eu desde a miña casa, que viña a pé, meu pai me tuvo que comprar un foco, porque había a parra de Concha. Que non se vía nada. Eu estaba cajado de medo. Non vías nada, é encima todo da mano. Entón, tiña que ir alumbrando todo ali. Era un dos problemas de desplazarse, por eso moita xente buscaba casa cerca. E máis estaba deso 12 horas, era unha pasada. A 12 horas estuve eu moito tempo. Hostia, estaba de estudio ya limitidos. Entraba ás 7 da manhã e salía ás 7 da tarde. É os de turno de noite, que xo era fatal. E despois, cando estaba de guardia, botaba 36 horas. Como lo cuento, Entraba o domingo pola mañá, estaba, o meu jefe era Blandino, lo conociste, entraba o domingo pola mañá, botaba ali todo o día, había que apagar o alumbrado das grúas, que non era como ahora, claro. Aí vas por grúa a grúa, quitando un interruptor, ahora está todo en automático. De noite hai que ser claros que tiña un cartón, unha caixa de ferramenta, e botaba a noitinha naquele cartón. Era que o outro día, o lunes, entraba no meu turno das 7 hasta as 7 da tarde, 36 horitas. Cando se botaban as botaduras estes, os aprendices, eu entrei como operario, en Ascano, non entrei como aprendiz. Estes corrían co candado. Cando se botaban os barcos, había nas chaves, había 4 chaves, e había uns candados que trincaban os contrapesos. E os aprendices, cando se iba a botar o barco, estes corrían ca chave para a proa. E nosotros estábamos ali como operarios. Había un home con un soplete, e había un electricista, e estábamos ali. E cando o barco limitaban a cama, se empezaba o... como se chamaban aquel? O basacote. Se empezaba a salir, que se era amenazante. Empezaba a afectar. Se era amenazante, cando se empezaba a deslizar o barco, non veas tú. E claro, nosotros estábamos ali naquele furadinho, que era un furado estreito, pequeno, e ao principio salíamos, cando víamos que se movía o barco, salíamos, pero despois prohibimos tajantemente salir, hasta que veáis el cielo, nos dixeron. Entón, estábamos ali, e había veces que papamos máis grasa que diola, pero bueno, era o que había, as botaduras eran así. Eran así. E nosotros, como ben dixetes, corríamos, porque eu fui a correr nesa historia. Claro, os aprendices eran os que corrían. Nos daban unha prima e outro bocadillo, unha historia. Entón, tamén íbamos por curiosidade, a ver que era o que ocurría. Porque dixetes de cando aparecíamos na tribuna, os 4 así co candado, o tío pulsaba, e a outra tiraba a botella. E facían así, digamos, a escena. Era así. Depois, a empresa que estuve moito tempo no puerto, e sempre me quedou aquilo. Entón, eu facía un seguimento aos barcos, sabes? A certos detalles da construcción. Che digo que éramos un 10 ao lado de 3 queridos chinos e do resto, Porque se te leva barcos novos a estrenar, e che digo, joder, isto compiteu con nós. De pena, O digo así, de pena. E digo, que nos botaran a nosotros e fixeron aquilo. Aquel inspector que paraba na casa de Isabel Vilar, dicía, yo conozco los 5 continentes y no vi cosa semejante que en Astano trabajáis muy bien, sin tener herramienta.